O Concello de Ribeira reactiva o expediente para a compra da nave de Cerqueira. San Pedro sinala que antes de facerse efectiva, a tramitación require diferente documentación e o acordo do Pleno. O Goberno local de Ribeira ven de reactivar o expediente da antiga nave de Cerqueira, situada en Bandourrío. A alcaldesa do municipio, María San Pedro, recordou que a comezos de outubro o anterior executivo anunciou a compra deste inmoble. Sen embargo, apuntou que non había nada xestionado. Había varios puntos que eran necesarios para poder levar adiante pois esa formalización da compra. Unha, o informe de patrimonio, vinculante neste caso para poder comprar o inmoble, un informe que non existía a día 10 de outubro, un informe, ademais, como digo, vinculante. Hai que recordar que este inmoble está dentro do que é o catálogo de bens de patrimonio cultural que foi presentado tamén recentemente en Ribeira pola Conselleira de Medio Ambiente e o Conselleiro de Cultura. Despois, foi unha compra ficticia, como digo, porque se fixo sen acordo plenario, un acordo plenario que era necesario polo suposto importe que iba a ter a compra, tendo en conta que o importe supera o 10% dos recursos ordinarios do Concello. Xa que sinalou que, sen ter en conta coa aprobación do Pleno, se poría en perigo o €500 000 de fondos europeos que van a cargo do Plan de Sustentabilidade Turística. San Pedro afirmou tamén que o anterior equipo de goberno lle solicitou a concesión a Costas o 9 de outubro. Prácticamente sin motivar, creo que cando ti pides unha concesión de un título, pois debes motivar para que a queres, en que sentido a queres, como a queres, etcétera, etcétera. Creo que aquí pois non se daban os requisitos, como digo, motivados. Se está solicitando, por parte do anterior alcalde, a demarcación de Costas de Galicia. Como digo, un órgano manifestamente incompetente, e así se desprende do informe que recibimos o día 20 de outubro, cando xa estamos no goberno, e no que se indica que con data 8 de agosto de 2025 esta demarcación de Costas de Galicia comunicou ao Ayuntamiento que existe o traspaso de funcións e servicios da Administración do Estado á Comunidade Autónoma en materia de ordenación e xestión do litoral, con fecha efectiva desde 1 de xullo do 2025. Polo que lamenta que o anterior executivo non lera a notificación ou non lle fixera caso. O actual goberno municipal reuniuse coa Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático, que ten a competencia na materia, para aclarar a situación coa directora xeral, Paula Uría. Desde o Concello xa realizamos o último día do mes pasado, se mal non recordo, o 31 do 10, efectivamente, unha nova solicitude de título concesional de ocupación do dominio público marítimo terrestre para o Concello de Ribeira. Creo que agora sí que nos atopamos no camiño que deberíamos estar pois dende o minuto 1. Estamos a falar de unha solicitude, como digo, ademais, ben fundamentada. Creo que está ben explicado todo o que dende o Concello de Ribeira se pretende facer neste inmoble, cal é, pois, ademais, o obxectivo e a pretensión. E, dende logo, pois, o que temos que agardar agora é que nos contesten pois próximamente ao que vai a supoñer este título de concesión que vai, por outro lado, aparellado á renuncia por parte de Cerqueira a esta concesión. San Pedro afirmou que agora si se reactivou e puxo en marcha de forma garantista e legal a futura compra da nave de Cerqueira. Que de xustiza, dende logo, é un expediente que ten que ir moi ben escrito e moi ben atado para que non haxa pois ningún problema no futuro. Máis de poder mercalo, como falamos, a través do PSTD, agora mesmo hai unha edil que foi outorgada ao Concello de Ribeira por aproximadamente uns 10 millóns de euros e que o eixe central desa edil pois é a fábrica de Cerqueira, non? A partir de aí, pois hai unha serie de accións que van a revitalizar e poñer en marcha o barrio de Bandourrío, pero sabemos todos que ese proxecto fixose en torno a un eixe central que é Cerqueira. Polo tanto, creemos que é un dos expedientes que debemos ter en riba da mesa e que debemos de reactivar.
O igual que as negociacións cos propietarios da nave, polo que agora deberán sentarse con eles para ver que pasos dar, xa que San Pedro lamentou que non hai nada pechado nin coñecen as condicións da empresa.